Nós estamos nestas jornadas presentando moitas accións vinculadas á Marcha Mundial pola Paz, a segunda que se vai celebrar no ano 2019, aquí na cidade, tratando tamén de facilitar, por suposto, esta iniciativa, non, que xurde pois cunha visita por parte da xente daqui da cidade, non, que a promove, e nós, por suposto, como biblioteca pública, como espazo público, tratamos de promover, de facilitar e, por suposto, de impulsar, non, pois, accións deste tipo, máis necesarias que nunca, porque o entorno no que vivimos, o entorno deste barrio, as persoas que visitan a biblioteca, penso que todas precisan sensibilizarse de cara a accións como esta. Marcha Mundial por la Paz y la No Violencia. Estamos en Europa, el primer mundo, dicen, ¿vale? Y aquí nos obligan a crear el cuarto mundo. 10 años después, la pesadilla se repite. Han muerto 14 personas en Ceuta, cruzando la frontera por la playa de Tarajal. min ha nanatumi ɗo ni min ko mi ɗaɓaño tan ko bandiji tan kono Europe ɓe pensata pellugo leɗɗo. Es inevitable comprar la suerte de Samba con la mía. De alguna manera me siento responsable ante su gente. L'Europe a tout pillé et les gens sont en train de se faire la guerre entre eux parce qu'ils n'arrivent plus à survivre. Donc les causes de l'immigration, c'est l'Europe. Samba de Samba ko ɓiɗɗa ko min jibini ɗum. awa laamu Espagne anda waɗi kam hunde laamu Espagne ko waɗimi ko mi sikkani ɓe mbawa kam ɗum yewta. Con motivo deste ciclo, ademais, pois fixemos unha pequena selección de libros que van sobre a temática da paz, a non violencia e a guerra. Unha pequena mostra que acompañamos para estas actividades. Kaina